Cando comezamos a preparar esta exposición sobre os inicios da fotografía en Pontevedra, sabíamos que estábamos a entrar nunha historia fascinante, a de como unha cidade comezou a mirarse a sí mesma a través da luz. Entre 1843 e 1900, a fotografía chegou a Pontevedra como algo case máxico e foi integrándose pouco a pouco na vida da sociedade pontevedresa. Nunha época de grandes transformacións sociais e urbanas, os primeiros fotógrafos convertéronse nos cronistas dun tempo novo. Antes de que existisen as cámaras, eran os pintores e miniaturistas quen se encargaban de conservar os rostros e a memoria. Pero cos primeiros daguerrotipos, ambrotipos e talbotipos, moitos deles mudaron o pincel pola cámara, descubrindo unha linguaxe completamente distinta. A partir de 1860, chegaron a Pontevedra un bo número de fotógrafos transeúntes. Con eles, a fotografía deixou de ser un luxo e converteuse en algo cotián. A carte de visite, ese pequeno retrato que cabía na man, popularizouse e mudou unha forma en que as familias se recordaban. Nacía a cartomanía. Naqueles primeiros estudios fotográficos, a luz era case unha materia viva. Os retratistas coidaban cada detalle, a pose, o decorado, a expresión. Querían capturar a dignidade, a personalidade, algo máis que unha simple imaxe. Pouco a pouco, as cámaras saíron do estudio e comezaron a percorrer as rúas, as prazas, os mercados, a cidade e a súa xente convertéronse en protagonistas. Os fotógrafos documentaban os cambios, os novos edificios, as celebracións, os oficios. En certo modo, estaban a construir a memoria visual de Pontevedra. Neste percorrido descubrimos nomes clave como o de Francisco Zagala, autor da serie Pontevedra Artística e Pintoresca, un conxunto de imaxes que retrata a cidade cunha mestura de rigor documental e ollada romántica. Foi un dos primeiros en mostrar Pontevedra como un lugar digno de ser admirado. Nas últimas décadas do século atopámonos con fotógrafos viaxeiros que se achegaron á cidade cunha cámara e cunha curiosidade artística que hoxe seguimos a admirar. E xunto a eles, os afeccionados locais, persoas que simplemente querían documentar a súa contorna, deixar constancia do lugar no que vivían. Grazas a todos eles, hoxe podemos asomarnos a un século XIX cheo de detalles e matices. A fotografía converteuse tamén nunha ferramenta de coñecemento. A Sociedade Arqueológica de Pontevedra utilizouna para documentar monumentos, escavacións e achados. En medicina axudou a observar, ensinar e avanzar. A finais do século, as imaxes comezaron a circular polas páxinas dos libros, guías e revistas pontevedresas, reflectindo o avance da súa modernización. Nese ámbito destaca Enrique Labarta, pioneiro en Galicia na incorporación de fotografías ás súas publicacións. Toda esta viaxe, dende os primeiros retratos ata a fotografía científica ou xornalística, é o que quixemos contar nesta exposición. Un proxecto que reuniu pezas únicas, documentos, cámaras e fotografías procedentes de coleccións públicas e privadas e que nos invita a mirar de novo a nosa historia a través da luz. Así naceu esta mostra, combinando investigación, conservación e paixón pola imaxe. Porque detrás de cada fotografía hai tamén unha ollada que se conserva. Unha emoción que case 2 séculos despois continúa viva.